Hola, buenos días y bienvenidos y bienvenidas a un nuevo episodio das Andas do Cruzeiro. Nós somos Ibtisa, Jimena, Celia Noa e Jaime. Hoxe estamos acompañados de Claudia Paula Rodríguez Teixeiro, mestra de clase de quinto B. Ademais de ser mestra, foi a campeona de España de fútbol sala femenino. Esperamos que estea disposta a responder todas as preguntas que temos preparadas dentro da cabeceira. Saúdos dende as ondas do Cruceiro. Somos a tua emisora. Escóitanos. Ola, Claudia, moitas grazas por acompañarnos neste episodio. Estás preparada para as preguntas? Hola chicos, chicas, preparada. Como comezaches a xogar ao fútbol sala? Con cantos anos? Pois mirade, eu empecé a fútbol sala oficialmente con 12 aniños. Pero eu cando era pequeniña, xa no colexio, xogaba cos rapaces. Anos máis tarde empezaron a vir as rapazas tamén a xogar. Pero sobre todo, cando máis xogaba, era co meu pai no pasillo da casa, no rellano, xogábamos aí a fútbol. Entonces, oficialmente, 12 aniños. En que equipo comezaches a xogar a fútbol? Comecei a xogar no Foz, nun equipo que se fixo no meu pobo. En que posición xogabas? Principalmente de peche ou ala. Cando era máis pequeniña, así da vosa idade, sí que era delanteira. Pero logo xa peche ou ala. Cal era o teu número? Empecé a xogar co 11. Logo cambiei de equipo, levei o 14, que me gustou moito. E logo xa tuve moitísimos anos o número 10. Cambiei de equipo, tuve o 10. E ao volver ao equipo anterior, como o 10 estaba ocupado, xoguei co 5. De que cor era a túa camiseta cando gañaches a Iberdrola FS? Laranxa. En que equipo xogaches? Pois xoguei no Foz, logo fume para Xove, porque estaba nunha categoría maior. Logo volvín para Foz, porque subeu de categoría. De Foz fomos para Burela, era o mesmo equipo, pero cambiamos de cidade. Estuve en Valladolid e volvín para o Burela. Como se chamaba o teu adestrador? O primeiro adestrador, aí tuven varios, un dos primeiros foi Julián Amarelo. Logo tuven tamén a Kiko Otero, Julio Delgado, a Iván Cao, repetín con Iván Cao. Algúnha vez tiveches unha lesión? Lesión, sí, tuven varias. Esguinces, moitos. Tanto no cello dereito, como no cello esquerdo, moitos esguinces. Xoguei con esguinces. Logo tuve unha lesión de xeonllo bastante grave, que tuve en 5 meses sen xogar. Pero a máis grave de todas foi no 2013-14, que foi por unha entrada, rompéronme os ligamentos do nocello. O nocello tiña 3 ligamentos, rompéronme 2. Como viaxabades para ir aos partidos? En autobús, excepto cando un ano nos tocou xogar en Telde, que era nas Illas Canarias, que fomos en avión. Que te inspirou a xogar ao fútbol? Inspiroume meu pai e que eu sempre desde pequeniña iba cun balón na man. Sempre salía da casa cun balón. Entonces ven a herencia por meu pai. Tes algún amuleto da sorte?
houve unha época que xogaba, daquela que se podía xogar, mirade, vaya cousas, con algo a pescozo, con un colar ou algo, xogaba con un anel. Empezaron a prohibilos, digamos que sería o meu amuleto, e despois a verdade é que xa ningún. Con que equipo gañaches a Iberdrola FS? Co Burela Pescados Rubén. Como te sentiches cando gañaches a Liga de España? Sinceramente, a ver, alegría por suposto, sobre todo polos anos dedicada a eso. Sí que é verdad que igual lle tiña que haber dado máis importancia da que lle di, non? Porque é un feito que costa moito conseguir. Non fun consciente hasta máis tarde, hasta pasado uns días, tantas recepcións, tantas visitas ao Parlamento, á Diputación, pero bueno, eu creo que foron varios sentimentos, non? Entre alegría, shock, foron varios sentimentos. Cando deixaches de xogar ao fútbol profesional? Pois debe de haber uns 8 niños, uns 7, 8 niños, sobre o 2015, 16, me parece. Botas de menos o fútbol? En cierto modo sí, pero boto sobre todo de menos o que son os partidos. Entrenar sí que me gustaba, viaxar por toda España era un pouco agotador, pero sí que boto de menos ese gusanillo, ese nerviosismo dos partidos, gustábame. Segues en contacto con algún compañeiro? Sí, estou en contacto con Josi, que actualmente está en Italia, acaba de ser convocada por non sei que número de veces coa selección de Brasil, campeona do mundo 6 ou 7 veces, é unha das que teño contacto, e logo teño contacto ou amistad con varias compañeiras. Actualmente segues xogando ao fútbol sala? No, nada. Preferirías haber xogado en fútbol campo que en fútbol sala? No. Ofrecéronme xogar en fútbol campo, queríame fichar, era un equipo de Lugo, non me acordo o nome. Sabes por qué? Porque non me gusta nada mollarme, nin pasar frío. Entonces eu pensaba en estar xogando, porque fun coa universidade, e que xoguei a fútbol campo, uns partidos entre universidades de diferentes puntos de España, fora moito, eu creo que por Andalucía, chovera a mares. Eu cos pés encharcados, correndo polo campo, non me gustou moito. Corría, xogaba, pero deseaba ir pa ducha. Cal foi o número que máis... O número? O 10. O 10. Ao final, mirade, eu tiña 10 en Burela, fun para Valladolid. En Valladolid tuve o 10. E cando vin para Burela, unha chica que xa estaba comigo, que tiña, pois non sei que número tiña, non me acordo, colleu o 10. Eu pregunteille se mo daba, e dixo que non. Se houvese negociado cos directivos, sei que mo daban. Pero tampouco era plan de crear mal rollo por eso. Non lle querías quitar a chica. Claro. Entonces, meus abuelos estaban nunha residencia, tiñan un número na etiqueta que era o número 54. Creo que o 4 estaba pillado, sí, por unha compañera, era a capitana nese momento, entonces pillei o 5. É verdade que me gustoume moito o 5 tamén. Dime. Hai moita diferenza en xogar ao fútbol sala que ao fútbol campo? Moita. Mirade, en fútbol campo, se vedes os partidos do Racing, que Ferrol, ahora hai que mencionar Racing, non Barcelona nin Madrid, máis ou menos cada un ten unha posición, xogan nunha zona. Pero en fútbol sala estás continuamente cambiando de zona. Igual empezas atrás de todo, como defensa, que non se chama defensa, e acabades sendo delantero. Estamos todo o tempo que non paramos, todo o tempo correndo, todo. Estuvo ben esa pregunta. Cal é o teu xogador favorito? Xogador? De fútbol ou de fútbol sala? De ambas. Di uno de campo e uno de sala, se queres. Cando eu era pequena como a vos, gustábame moito o Rivaldo, que non o vades conocer. Yo sei. Agora, por exemplo, nesta última temporada, nestes últimos anos, gustábame moito Iniesta,
Xavi. Pois que máis? Moito mellor Messi ca eles. Pero eu quedábame con Xavi e con Iniesta. Se me preguntades cal era o mellor de todos, Messi. Para min gustábame moito Xavi e Iniesta porque además españoles. Non me gustaba Ronaldo. Cal é a túa xogadora favorita? Bien. De fútbol non poido decir porque non controlo. Igual que de chicos, de fútbol sala, non seguín moito. Ricardiño, por decir un nombre. De xogadora, mira, das chicas contra as que xoguei, era impresionante ver o Boquete. Ver o Boquete sale en algún libro, porque vin eu outro ano, algún libro destes dos vosos, bueno, era en Santillana. Ver o Boquete é unha rapaza de Santiago que xogou en diferentes puntos de Europa, e non sei se agora estará en América, e xoga a fútbol. E recordo estar xogando contra ela, eu era moi rápida correndo, pero ela era máis. Eu andando detrás dela dun lado para outro. Agora o Estadio de Santiago chamase Estadio Vero Ver o Boquete. Boquete, ten razón. Se ides Pois a Santiago ides ver os cartéis de creo que Estadio Vero Vero- Boquete. Creo que Vero, que igual o podedes buscar, que lle levou 2 anos, creo que é de 86. Máis non vinha a min, de altura, un pelín máis baixiña de nada, corría que se mataba por todos lados. Claro. Dime. Cando metiches o teu primer gol, como celebrastes? Eu era moi vergonzosa cos goles. Eu non era das que celebraba e que facer un montón de exhibición. Eu seguramente marquei gol e faría así, como así e listo. De feito, hai varios vídeos en internet, xa de fai 10 anos, que marco gol sempre con vergonza. Sempre foi como, sí, gol, tal, xa está. Non andaba correndo por todo o campo, non facía moita... Nin quitabas a camiseta, No, nin eso, nin guaraná, no, eu non... Nunca sempre fun bastante vergonzosa para iso. Ás veces xogas para divertirte. Está mal que digan, no. Levo moitísimos anos sin xogar a fútbol sala. Xoguei algo a pádel, fai anos. E agora, entre ser profe, viaxar, correxir, preparar e un bebé, e debería de xogar, hai que facer exercicio sempre. Ahora corro de detrás do neno. Veo exercicio que faigo. Pensade que xogaba por toda España. Pensade en preguntas ou en cosas que vos interesen sobre eso. Bueno, eu non sei se tedes toda a hora. Pensade cosas que vos puedan ocurrir sobre eso. E que íbamos a hoteles. Sí? Pero non é de ser No, que sei, unha non. que acaba de ocurrirme. Tes un fillo, non? A él ou ella gustalle o fútbol? Ten 21 meses, é moi pequeniño, non ten ainda 2 anos. Coa pelota non che xoga moito. De vez en cuando si, gustan os coches. Por ahora está cos coches. Que sitio gustouche máis? Que sitios? Gustouche máis? Dos que viaxamos. Mirade, gustame esta pregunta porque te esperas que cando vas de viaxe que vexas un montón de cousas. Mira, imagínate que vamos xogar a Barcelona, un pueblo pequeniño de Barcelona, Gironella. Viaxábamos os xoves de noite. Igual salíamos ás 12 da noite, 2 da mañá, íbamos en autobús. Toda a noite en autobús. Chegábamos ao día seguinte, pois igual ás 10 da mañá ou ás 11. Íbamos para o hotel, descansábamos nas habitacións hasta a hora de comer. Pola tarde, un pouco de siesta, dormías se querías e se non estabas na habitación. Logo ibas pasear e a veces estabas en povos apartados que só ibas paseando por carreteras, non tiñas nada máis. E volvías. Xogabas ao partido, xogabas ao partido e volvías para Burela. O que máis vin, que dá pena decilo, cando viaxei así lonxe, centros comerciales. Metíamonos en centros comerciales, a non ser algo, non sei cal foi no País Vasco, aí sí que andamos un pouco por ciudad, en Murcia, gustoume moito Murcia. En Murcia sí que paseamos por cerca da catedral, pero foi bien pouquísimo. Alguna vez convocouche a selección española? No, a española no. Según un entrenador, unha época que estaba tendo un pouco mala, psicológicamente mal, eu estaba pensando si cambiar de equipo, e díxome que non me cambiase, que seguise no Burela.
porque que estaba aí pendiente de si iba a selección española ou non. Pasa unha cousiña tamén, eu teño problemas auditivos. Non sei se me apetecería moito ir á selección española, algo tan grande. A selección gallega, sí, moitas veces. A campeonatos de España, aí sí que ganei varios. Gañando económicamente en fútbol masculino e femenino gañas o mismo. Que vos parece se vos digo que os chicos cobraban o doble ou o triple que as chicas? Bueno, Pero pasa unha cousa. Primeira división é a máxima categoría que hai, como en fútbol. Sí. Nosotras estábamos en primeira división e os chicos estaban en segunda. Pois cobraban máis eles que nosotras. Despois todo depende de como se negociara. Eu cobrei por xogar a fútbol sala. Cobrei ben mal. Para min, bueno, ben, porque eu sabía que non iba a ser o meu traballo definitivo. Eu quería ser profe. Sabía que iba a chegar un punto no que o tiña que deixar. Houve momentos que era profe, ganaba o sueldo de profe e ganaba o sueldo de fútbol sala. Tamén me chegaba porque eu vivía ao lado da miña casa. A min derome un piso para vivir ali con as compañeiras. Vivíamos 6 compañeiras. Chamábamos ao piso patera. As 6 ali metidas. E logo vivín o meu pobo, Foz, está a 10-15 minutos de Burela. Vivía na miña casa con meus pais, con lo cual non necesitaba tanto como unha rapaza que igual ven de outra cidade ou de outro país. Igual algunha cobraba máis, outras cobraban menos. Contenta co meu sueldo? Sí. Cal foi o rival máis duro de vencer? Mira, a primeira recordo con esa pregunta, o primer ano que subamos en honor, estábamos un pouco, vou cambiar a palabra, estábamos un pouco nerviosas, temblando de que íbamos a descender, íbamos a perder todo. O primer partido, Gironella, perdímolo, 4-0. Eu cun dolor impresionante de pés, con fascitis. Volta pa Foz, perdendo 4-0, pensando onde me metín, vaya palizas que nos van dar. Segundo partido, subamos en Burela, perdemos. Terceiro partido, vamos a Córdoba. Era un equipo que ganara todo, nos últimos anos, todo. E ganamos 2-0. Ese foi o punto de cambio. Un partido moi complicado, pero quizás o partido máis difícil, diría o Atlético de Madrid, o Navalcarnero, que é o mesmo equipo, cambiaron de nombre. Elas. Teñan un equipazo, casi todas iban á selección española. ¿Cuál fue tu máximo de goles en un partido? Cando era pequena igual marcaba 5. Era moi goleadora de pequena. Eu regateaba, corría un montón. Si que é verdad que moitas veces daba o pase, reñíanme por dar o pase, porque a veces tiña que tirar e marcar eu e xa estaba, eu daba o pase. De pequenina igual moitos, así co Burela, en División de Honor. Igual 2 seguro, que me acordo de partidos de 2 goles. 3, non recordo. 2. Despois non fun goleadora, de pequena sí. Despois de maior xa tiña que ocuparme de facer xogar o resto, que marcase o resto. ¿Cuál es tu equipo favorito actualmente? De fútbol? Sí, porque de fútbol sala non sabría que decir, Bueno, Burela. De chicas. De fútbol? O mellor do mundo. Como digo de sempre. Cal é? O Barça. O Barcelona. Sí, sempre fun de Barcelona. Sempre. ¿Cuál fue el recorrido más largo en autobús? O máis longo, supoño, que a Murcia. Pola zona de Andalucía, Murcia, Córdoba, Alicante, Murcia. Mirade, cando fomos a Telde, que tú dices, vas en avión, logo chegas. Pois mirade, salimos ás 2 da mañá de Burela. É máis, salimos máis tarde, porque resulta que o entrenador se dormeu. Tiña un bebé pequeno que se dormido, houve que chamalo. E houve que ir en Burela, claro, non había nadie na calle. Houve que ir co autobús marcha atrás, porque el iba subindo, era unha reta moi longa, entón el viña coa maleta, houve que ir marcha atrás para intentar chegar antes. Tuvemos que ir a Vigo. Cando chegamos a Vigo esperamos unha hora polo avión. Collimos o avión e fomos a Madrid. Baixamos, houve que esperar polas maletas, collimos as maletas, non, minto, as maletas xa cambiaban de avión. Houve que esperar 4 horas para ir
A Tenerife é interminable ese viaxe. Todo o mundo quería ir a Canarias, eu non. Eu decía, no. A volta sí que foi directa de Canarias a Santiago. Eso sí, menos mal. Algunha vez te preguntaches si fueras a outro equipo que non fora de España? Por exemplo, a Italia. Plantearonme ir a Italia. Tuve unha oferta de Italia, tiña claro que non. Pasa unha cousa. Non sei se falastes algo de tema de cotizar, seguridade social, No. nada. Sabedes que cando nos jubilamos, con 67 anos agora, verdad? Temos que ter anos traballados para recibir unha paga. Hai moita xente de España que se vai xogar a Italia, pero pasa unha cousa, paganche moito. Pero non cotizan. Se están ali 5 anos, cando volven para España, Como se non traballarades? sí, como se non traballaran. Esos 5 anos non cotizan, non poden. Ainda que estés traballando noutro país. Non poden. Entonces, eu tiña claro tamén que non quería ir, non me quería deixar a familia, eu estaba contenta aquí. Dime. Cal foi o sitio máis lexiano no que xogastes? No que viaxei Sí, ou no que xoguei como equipo? xogastes. No que xoguei máis lonxe, Murcia, Alicante. Tes algún ídolo? Non fai falta que sean de fútbol, pero... Un ídolo. Vaya pregunta. Ai, ahora mismo pillasme, ¿eh? Porque además non me gusta decir solo de fútbol. Xa que estamos no cole, igual flipades a resposta. Ídolo. Rosalía de Castro. Aquí somos fans de Rosalía de Castro. Sí, pues mira, Un pouco, non? Rosalía de Castro. Sí. Rosalía de Castro tamén estivo nas ondas do cruceiro. Pois. Rosalía de Castro, por esa defensa do galego, esos poemas, alguén galego. Sí, por decir así un rápido, Rosalía de Castro. Gustache o parrulo? Vin algún partido, fai moitos anos. Últimamente non sigo nada, non vexo nin o Burela. Algúnha vez, sí que estando na casa, poño os partidos, porque agora, cando eu xogaba, empezaron a retransmitirse algún, a televisalos pola galega, sobre todo os importantes. Pero agora, hai unha páxina que os televisan todos. Tú entras nesa páxina e aparecen os 8 partidos que hai cada sábado. E tú aí podes ver os que queiras. Cando viaxades, que facedes mentres? Esta é unha das que me gusta. Contade que hai viaxes que duran 12 horas, 14 horas. Que faríades vos con 12 horas, 14 horas? Dormir. Estudiar, Dormir. non? Pintar. No! Xogar as cartas. Mirade, había xente que estudiaba. Eu era das que se estudiaba mareábame. Con lo cual, xa son 12 horas que me perdo. É verdade que eu xa acabara a carreira, xa fixera o ciclo, fixera magisterio, fixera o grado, cando sobre todo viaxábamos por España. Que facíamos? Subíamos, primeiro como sempre, falas algo cos compañeiros, vas todo jijiji, jajaja. Xa empeza a marearse algunha, xa ten que ir pa diante. Ao final íbamos, ou falando atrás, era un autobús que atrás tiña como un salón. Tenen os asientos como facendo unha U. Vale, logo eran como a sempre. Entón tiñamos ali unha mesa grande, falábamos, logo víamos películas, xogamos ás cartas, había algún xogo de mesa, sí, de cartas, basicamente. E logo xa cada unha tamén iba vendo a súa película, sobre todo a locura do Candy Crush. Aí había un pique de, dame vida, En algún momento tamén levábamos, como se chamaba, que tiña eu, como a Play pequeniña. Que non é, non é, Game Boy. Nintendo. non é Game Boy, non é Nintendo, non é Switch. 3DS. A PSP. A PSP. A PSP. Eu tiña a PSP, tiña outra compañeira, entonces conectábamonos, que a veces fallaba internet por ir na carretera, e xogábamos partidos entre nosotras. Esos foron 2 aniños. Xa que te dixen antes se te habían proposto xogar en algún outro país, foi Italia. Que equipo de Italia si fueras xogarías? Ahora mismo solo conozco Bitonto porque é onde está Yoshi. Daquelas, pois a verdad que non me acordo, porque como nunca me plantexei ir, sabía cal era nese momento máis importante, pero non xo sei dicir, porque como non me interesou, desconectei. Pero hoxe en día, o Bitonto, estaba Lazio, Fiorentina, pero como a verdad nunca me plantexei,
Ni mirei, pero mira, está moi ben tamén. Cantos años tiñas cando paraches de xogar a fútbol? Eu creo que sobre 32. Porque se agora teño 40, que xa o sabedes. Cambiei de década, e fai uns 8 aniños, que foi un pouco cando me lesionei, entre 30 e 32. Eu tiña esa edad. Ainda era moi nova, verdad? Cando... Ai, se me olvidou. Non sei que máis pode. Que fixeches despois de retirarte? Que fixen despois de retirarme? Nada, realmente eso, dedicarme á educación. Pero creo que fixeras outra. Non. Non me dou cuenta. Dedicarme á educación. Si, non sei por que enganchaba ahora. Eso, xa non me acordo. Por que enganchaba con isto que me Pois pasara. non sei, será porque quedaches cansa de estar, ter que entrenar todos os días. Sí, mira, un dos motivos de deixar de xogar principalmente a nivel psicológico. Estaba agotada. A nivel físico. Estaba agotada mentalmente, me refiero, psicológico. Estaba xa a cabeza de dicir, mira, non quero máis compromisos, non quero andar viaxando. Logo estaba agotada físicamente, o corpo, os músculos, agotada. E como tiña algo da que me dediquei, como tiña que quería ser profe, pois quedeime. Xa sei que viña a que eu, a primeira chamada para traballar de profe, estando en Foz, foi o 10 de maio para Fisterra. O 10 de maio. Para Fisterra, que está a 3 horas e pico de Foz. Eu iba a Fisterra, marchaba o lunes pola mañá, a 6 da mañá, baixaba os lunes a Burela outra vez a entrenar, volvía, daba clases, volvía a baixar o miércoles e estuve así viaxando, entón estaba agotada. Dediquéme ás dúas, a xogar e a educación, pero chegou un punto que dixen, acabo, me dedico á educación. Era o que quería ser profe, tiña claro. Algúnha vez che puxeron de porteiro porque sacaronlle... Vouche mandar empezar de novo. De porteira, non, que é unha chica, é que estás dicindo porteiro todo o día, ou compañeiro, era un equipo de mulleres. Entón, ímolo dicir ben, volve a empezar. Algúnha Volve a empezar. vez che puxeron de porteira al sacarle roxa a túa porteira ou se lesionara? Mira, non recordo así, bueno, recordo un partido que lle sacaron vermella a unha compañeira, pero vosotros sabedes en fútbol sala o que é porteira xogador? Sí. Cando tú vas perdendo, Podes sacar o porteiro. a persoa que é porteira ou se cambia con unha compañeira ou colle o balón e vai para outro campo. Eu era esa persoa. Eu era a que poñían de porteira xogadora, que tiña que andar correndo para cambiarse coa porteira. Cambiaronme moitas veces para eso, co obxectivo de vas perdendo e tens que ganar. A verdad que facíamos moi ben, conseguimos ganar moitos partidos. Solo houve un partido que de feito o público alucinou, estaba medio temblando, porque íbamos ganando e sacamos porteira xogadora. E decían, que fan, pero están tolos, Sabedes por qué? Porque o que queríamos era que o rival non tuvese o balón. Entonces éramos un equipo que tocaba moi ben o balón entre nós, como un rondo, non nos quitaban a pelota, e que pasaba co tempo? Que iba correndo, ibase acabando. Entonces volveronse locas, empezaron a correr por todos lados, e foi un partido, a verdad, que espectacular. Ganamos. Cantos premios gañaches? Pois teño algún premio, aparte de ganar ligas, coa Liga Courela, a Supercopa Courela, ganei a segunda división, que ascendimos a primeira división, ganei copas de Galicia, que non a mismo que ligas galegas, ganei copas de España, houve dous ou tres premios que me deu el Progreso. Eran todos os anos, hai unha páxina grande do Progreso, na que aparecen os 3 mellores deportistas de Lugo, da provincia de Lugo. Os 3 de motociclismo, os 3 de boxeo, os 3 de fútbol sala. Penso que non saben o que é el Progreso. Non sabes que é o Sabedes Progreso? o que é? Claro, é que non somos da túa zona. Explícalles o que é Me o soa, Progreso. pero Non hai non. Progreso en Coruña. Aquí non hai. É un periódico. É o periódico que hai en Lugo. Vale, é como La Voz de Galicia, pero el Progreso. Nos aquí temos Diario de Ferrol.
Pois en Diario de Ferrol ten que ver, creo que tamén hai unha páxina na que se votan os mellores deportistas de cada modalidade, vale? De cada deporte. E no meu caso, eu sempre estaba con chicos, con 2 chicos, nunca estuve con ninguna chica. E eu ganei 2 ou 3 veces, 2 recordo. Igual foron 2, ese premio. Agora mismo que te gusta máis, ser profesora ou xogar? A veces, non? As Profesora, veces. profesora. Crees que se xogaras un partido agora mesmo co mesmo equipo de antes ganarías contra un equipo do mismo nivel? Eu creo que rompería. Se me poño a xogar agora, pego unha patada ao balón, creo que rompería. Rompería por todos lados. Pero, sí, o Burela ten un equipazo. Ten un equipazo. Son personas, a maioría xoguei con elas, coas que creo que me entendería ben. Porque ao final, como teñas con unha persona moi boa, moi boa, moi boa, pero non te entendas... Mira, eu sempre digo, cando me preguntan con que compañeira me gusta xogar, sempre alucinan un pouco coa resposta que dou. Porque é como unha rapaza coa que xoguei desde pequeniña, e é unha rapaza que non é rápida. A xa te ríes, e lenta. Pero entendíamonos perfectamente. Porque era unha rapaza super lista, sabía sempre o que tiña que facer nese momento. Entonces, eu tiña o balón e sabía o que iba a facer ela, sabía onde darlle o pase, ela a min igual, anda que non nos víramos, Eu daba o balón ali e ali estaba ela. E diría esa persona, ese entendimiento. Se o teu pai non te animara a xogar ao fútbol, xogarías a outro deporte? Pois non sei que decirche, por que me gustou? Porque eu cando era pequeniña, con 3 aniños, 4, eu iba sempre con meu pai no coche, el xogaba. Eu quedábame na grada mirando os partidos. E se algo tuve moita sorte, é que, sobre todo, o meu pai, moito máis que miña mãe, me levaba sempre aos partidos, na que tuvera que coller o coche e andar media hora para xogar eu, porque Foz de Xove están a media hora. Pois levábame meu pai. Miña mãe non viña sempre. E se non chega a ser por el, seguramente, creo eu, que non xogaría. Se tiveras a oportunidade de volver a xogar a fútbol, xogarías? Ofreceronmo. E dixen que non. Eu estaba xogando, lesioneime, sabía que me iba a ter que operar, sabía que non era un esguince. Ese foi un ano malo para Burela porque queríamos reducir o sueldo a todas as chicas á metade. Ese ano fomos do Burela 6 personas. 6. Houbo 5 que se foron para Italia e eu deixei de xogar porque tiña o pé mal. Isto falo de xuño, Eu opereime en novembro. En decembro, xaneiro, chamaron outra vez para xogar. Que facía falta xente, que non teñan equipo, alguén que controlase o que é o juego. E dixen, vale, se me recupero, vou. Tiñame que haber recuperado en maio, porque habíamos firmado para xogar en xuño a Copa. Só me querían para a Copa. Pero eu prepareime tanto cando estuve lesionada que en febreiro, finales de febreiro, principio de marzo, 2 meses antes, xa estaba xogando co equipo. Despois volveron a decirme de ficharme e dixen que non. Pregunta. Ti foches alguna vez capitán? Sí, moitos anos. E Cando estaba en Foz, fun capitana, a medida que se foi a xente máis veterana, cando cheguei a Burela, cando se creou Burela, eu era a capitana, fun moitos anos, hasta que me fun a Valladolid, que creo que foi no 2011, tuve un ano, e ao volver a Burela, claro, xa era capitana outra persona. 2 aniños ou 3 despois, volvimos a elexir capitanas, e a min elexironme como segunda. Non quería ser a primeira, porque eu xa estaba viaxando moito, estaba traballando en Ourense, e non iba a entrenar como as outras compañeiras. Pero era a segunda capitán. Gustouche? Sí, tes tamén a túa responsabilidade, pero sí que é verdade que era unha persoa calmada para cando había que falar cos árbitros. Eu non era de ir cabreada, de gritar, Non, entendíamos. Alguna vez practicaches outro deporte que che gustara e que se te dera ben? Dábaseme moi ben o baloncesto. E practicaba baloncesto no colexio e chegou unha época que facía
baloncesto, fútbol sala, xogando cerca do pobo, baloncesto, fútbol sala, campo a través de atletismo, facía todo. Chegou un momento no que tuven que elexir o fútbol sala ou o baloncesto. Entonces miña mãe, como eu xa tiña idade para facelo, dixo, me falas tú co profesor e díceslle que non queres baloncesto, que eu non quería baloncesto. E cando lle dixen ao profesor, vaya cabreo. De feito, díxome, non vas chegar a nada co fútbol sala, porque o fútbol sala é un deporte de homes. E ao final, mirade, equivocouse. Bon, cando xogabas ao fútbol, había moitas equipaciones, non? Cada equipo tenía unha distinta. Cal é a túa camiseta preferida? De que color era? Das que levaba ela. Mirade, ten aí clara. Houve un ano que sorprendentemente xogamos con talla de chica. Sempre foron camisetas de chico, de talla de chico, camisetas anchas. Pois houve un ano que creo que foi o segundo que tivemos roupa de chica. Eu, de feito, era das máis pequeniñas, levaba de camiseta unha L e de pantalón unha XL, porque eran máis asustadiños. O pantalón era azul e a camiseta con letras azules era amarillo fosforito. Esa camiseta ao final regaleille a unha amiga que lle encantaba e quedeime sin ela. E a segunda equipación era laranxa, todo laranxa fosforito. A ver se vos traigo algunha camiseta das que teño un montón delas, que nosotros tiñamos 2 equipacións para xogar, pero eu tiña 3. Por qué? Por que creedes que tiña 3? Porque xogabas de porteiro e xogadora. Normalmente tiñamos laranxa e negro, e eu tiña, unha que me encantaba además, unha azul clarita, de porteira e xogadora, que era o color da porteira. Entón, cal é a túa favorita? Amarillo fosforito e azul clara. Amarillo fosforito, para elixir unha. Que campo a través? Campo a través era correr polo monte. Íbamos co colexio, depende da categoría, tiñas que correr X metros, máis ou menos. E eran os sábados pola mañá, de novembro a xaneiro. Alguna vez outro equipo comprou o árbitro? Alguna vez? Alguna vez outro equipo comprou o árbitro? Son cosas que a veces pensas. E hai veces que son cosas moi descaradas. Pasábame moito. Antes falei de ver o boquete. Eu acordo un día, andando por Santiago, coincideu que vin o árbitro, que nos arbitraba sempre en Santiago. E pilleino por banda. Bueno, vemo a saludar, hola, tal, saludaste. Era un chico da miña idade, máis ou menos. E canteño un pouquinho as 40. Dixenlle que era un pouco descarado. É verdad que era moi amigo destas rapazas e houve partidos que era unha locura. Pero bueno, ao final tens que aprender a gestionar eso nese momento, protestas, e tens que intentar ganar igual o partido. Sí, despois é raro, hai outros momentos que te favorecen a ti, a veces sin querer, sin darse cuenta, se toca así. A última, porque temos que marchar. Vale? Ti crees que si non tiveras tantos esguinces e a lesión e todos os problemas que tiñes, podrías llegar a ser como Iniesta, moi recordado por España e... Sí que é verdade que fui moi recoñecida por España. A min chamábame Xavi. E a min, antes dixo, me gustaba moito Xavi e Iniesta, eran moi parecidos. Que pasa? Que Iniesta era máis goleador que Xavi. Corría máis para marcar gol. Sí. Como Iniesta, podíanme decir en algún momento, sí. Pero date conta que sobre por toda España había xente boísima. De feito, ahora de Burela vai moita xente á selección española. Que xa deberían de ir antes. Xa cando estaba eu, sí, foi unha das que dixo que ela levaría a selección española a 2 persoas de Burela. E unha delas era eu. Entonces, sí. Que pasa? Tamén a veces gustanche unha xogadora ou gustache outra. Ou necesitas alguén que che marque goles ou alguén que dirija o juego. A min, para marcar goles, non me poñas.
Máis Antes marcaba para todos os defender. penaltis. De maior, xa fallaba bastante. O sea, que ti eres máis de defender que de atacar. Era máis de atacar e de ter o balón. Eu era, con iso, era máis listilla, saber o que se necesitaba, máis de dirigir o juego, máis de aceleramos ou tranquilas, e tocamos o balón. Houve nun partido que íbamos ganando, para defender a min e a outra compañeira non nos poñía. Eu pensaba ao principio, por que non poñía esta compañeira? Que é moi boa. La Para que se poñía cansaran para atacar. as outras, se cansaran, e cando tiñamos que atacar entrábamos ela e eu. Non éramos goleadoras. Erais Era? asistidoras. Era para ter a estrategia de ter o balón, entendíamos, non nos apurábamos, elexíamos moi ben, era ese o noso rol de equipo. Era un juego que pouca xente sabe facer. Para finalizar, esta pregunta é a nosa pregunta especial que facemos a todos os invitados do noso podcast. Gustan os suplementos de Padrón? Sí, moito. Agradecemos moito a Claudia por estar hoxe aquí e que tamén pasase moi ben. Ata a próxima. Bravo!